Os concellos de Valga e Moraña pecharon hoxe o obradoiro de emprego que ambos concellos realizan en común. En total, 20 participantes estiveron formándose en 2 módulos, albanelería e forestais. Felicitación, non, a todos estes alumnos que estiveron participando en este obradoiro de emprego, porque desta forma, formándose, pois teñen a posibilidade de incorporarse a un novo posto de traballo, non teñen máis posibilidades das que tiñan hasta ahora, a formación que tuveran, e nesta, unha máis que se incorpora. O tempo de duración activa do obradoiro foi de 9 meses. Neste tempo, os participantes estiveron levando a cabo diferentes actuacións nos concellos de Moraña e Valga, o que lles permitiu adquirir coñecementos á vez que melloraban o benestar dos veciños. Quedo encantadísimo das obras que se realizaron aquí en Moraña. Falábamos hai un momento da piscina, falábamos do local da A1000 e falábamos das sendas. O local da A1000 e as piscinas municipales quedan aquí como recordo, e todos que estades aquí seguramente cando pasedes por aí e arbexades teredes a oportunidade de dicir estar fixena seu. O obradoiro de emprego conta coa financiación da Xunta de Galicia. A aportación da Administración Autonómica permitiu que os participantes cobrasen un salario á vez que se formaban. Ademais, tamén adquiriron o título correspondente. Pois tendes xa nas vosas mans un certificado de profesionalidade que vos permitirá pois tamén esa inserción laboral que todos buscamos a través destes programas que ten en marcha a Xunta de Galicia, non? O alumnado quixo mostrar o seu agradecemento polas ensinanzas recibidas. É que nos dá a oportunidade de aprender un oficio un tanto revelante para nós, xa que a maioría somos mulleres. Tanto as miñas compañeiras como compañeiros como eu e xunto co noso profesor Juan conseguimos formar un equipo onde a disponibilidade e a vontade de axuda sempre foi a nosa prioridade. Dende os concellos ven fundamentais estes obradoiros para formar a persoas desempregadas ou con pouca formación. Coa colaboración da Xunta xa teñen en marcha un taller de emprego xuvenil e nas vindeiras datas darán comezo a unha nova edición dos módulos de albanelería e forestais.